Estamos. Bien, vale. Bueno, pois empezamos co pleno ordinario do día 26 de febreiro de 2025. Entón, empezamos co primeiro punto de orden do día, que a aprobación se procede data da sesión... Facer unha corrección de erros. Hai que facer unha corrección de erros. Tens que ver, non? Non, ti dixes, queres, o digo eu, vamos. Bueno, parece ser que hai que facer unha corrección de erros que lle vai explicar aquí Mercedes. Vamos a ver. No punto 5 do POS, cando aprobamos, houve que facer uns axustes nun dos proxectos. Entonces, como houve que son céntimos. Entonces, hai que corregir o que é a aplicación do gasto corriente, porque sube un pouco o proxecto. O proxecto está en 157.813,19. O importe correcto son 157.814,29. É dicir, é 1,10. 1,10. Entonces, hai que rebaixar o gasto corrente, en vez de 113.966,20, son 113.965,10. E despois, o complementario, o correcto do proxecto de reforma de camiños en Illobres a Miguel a Samamede é de 141.881,53 e non con 21 euros. Vale? Bueno, feitas esas correccións, alguna cuestión máis parata? Pasamos a votar con estas correccións. Votos a favor? Pois aprobase por unanimidade. Pasamos ao punto segundo, que é acordo sobre a adhesión do Concello á Declaración Institucional de Afegán con motivo do 8 de marzo, Día Internacional da Muller. Ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 24 de febreiro de 2025. Con motivo da celebración o vindeiro 8 de marzo do Día Internacional da Muller, a Xunta de Voceiros da FEGAN, na súa reunión celebrada 11 de febreiro, aprobou unha declaración institucional e convidan ao Concello a suscribila. O texto da moción da adhesión é o seguinte: dereitos, igualdade e apoderamento para todas as mulleres e nenas en toda a súa diversidade. A Federación Galega de Municipios e Provincias conmemora este 8 de marzo Día Internacional da Muller, reafirmando o compromiso do municipalismo cos dereitos das mulleres cara a acadar a igualdade de xénero en todos os espazos da vida política e social local, dende o pulo de medidas concretas que reforcen os dereitos das mulleres e as nenas para que sexan protagonistas do seu propio presente. Este ano facémolo baixo o lema Dereitos, Igualdade e Apoderamento para todas as mulleres e nenas, promovido dende a ONU Mulleres, facendo un chamado á acción para acadar a igualdade de dereitos e oportunidades para todas as mulleres, en especial as mulleres novas e as nenas, agora que se compren 30 anos da Declaración e Plataforma de Acción de Beijing, adoptada por 189 gobernos durante a Cuarta Federación Mundial sobre a Muller celebrada na capital chinesa. En 1995 sentaron as bases para o avance dos dereitos das mulleres e nenas en todo o mundo, desde a intervención ás políticas, os programas e o investimento que teñen efecto na educación, a saúde, a paz, os medios, a participación política, o apoderamento económico e a eliminación da violencia que aínda padecen. 30 anos despois segue sendo necesario reforzar a nivel global e local a aplicación de medidas en 3 áreas claves: fomento dos dereitos das mulleres e nenas fronte a toda forma de violencia, discriminación e explotación. Promoción da igualdade de xénero elevando as voces das mulleres e nenas para acabar coas desigualdades. Impulsar o apoderamento garantindo o acceso inclusivo de mulleres e nenas á educación, o emprego, o liderado e os espazos de toma de decisións. Os concellos e deputacións galegas son conscientes da necesidade de avanzar na representación paritaria de mulleres e homes nas entidades locais. As mulleres seguen a padecer máis dificultades que os homes para desenvolver a súa actividade política local. Tense que seguir dando importantes avances nos liderados femininos para conseguir superar nos 313 concellos galegos o 40% de alcaldesas, agora no 22%, como xa acontece coas concelleiras, que xa son o 40%. No caso das presidencias das 4 deputacións, o reto é que no seguinte mandato polo menos 2 conten cunha presidenta
e que as deputadas provinciais tamén superen o 40%, agora no 36%. Dende o municipalismo galego recoñécense estes avances en reforzo de toda a labor que aínda queda por desenvolver ata conseguir que as entidades locais sexan espazos onde a igualdade sexa unha realidade. Por iso, neste período, ata as próximas eleccións, a FEGAN, en representación do municipalismo galego, mantén o seu compromiso con a promoción da participación activa das mulleres na vida política e social local, mediante accións de sensibilización, capacitación e fomento do liderado feminino que permitan acadar a paridade nas corporacións e nas alcaldías. A incorporación de perspectiva de xénero en todas as políticas e programas locais, garantindo que se tomen en conta as necesidades e realidades específicas de mulleres e nenas nas nosas accións. A aplicación de medidas para garantir a igualdade salarial e de oportunidades no emprego, promovendo a participación equitativa de mulleres en todos os niveis e sectores laborais. A atención específica ás nenas e ás mulleres novas, ás mulleres do medio rural e ás mulleres con discapacidade, para acadar as reivindicacións sinaladas nesta declaración institucional. O pulo de campañas de prevención e sensibilización contra a violencia de xénero, dando apoio integral ás mulleres e ás nenas vítimas e traballando na erradicación da violencia machista. A colaboración e coordinación das administracións locais pola súa proximidade á cidadanía cos administracións autonómica e estatal para prestar os servicios de calidade que permiten conseguir cidades e vilas libres de violencias machistas, onde a autonomía e a independencia das mulleres sexa unha realidade presente. A Comisión de Asuntos Xerais, por unanimidade dos seus asistentes, informa favorablemente suscribir a citada declaración. ¿Alguna cuestión? Pasamos a votar. Votos a favor? Pois aprobarse por unanimidade. Bueno, o terceiro punto, que era a contestación ás preguntas, antes temos que foi a comisión que votar ausencia, non? A moción presentada polo Grupo Municipal Socialista con motivo dos problemas existentes co transporte metropolitano. Primeiro hai que votar a ausencia. Votos a favor da ausencia? Bueno, pois aprobarse por unanimidade. Dictame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 24 de febreiro de 2025. Dase conta da moción presentada polo Grupo Municipal Socialista na que expoñen que a Xunta de Galicia implementou recentemente cambios nas liñas de autobús que conectan Vedra con Teo a Santiago de Compostela, modificando os horarios de 9 servicios e establecendo paradas baixo demanda en 6 liñas, acordadas co Concello de Vedra, que se comprometeu a informar a veciñanza sobre o funcionamento do servicio de reserva previa. Os veciños de Vedra presentaron alegacións á Xunta de Galicia en resposta aos recortes nas liñas de autobuses que afectan a súa comunidade, xa que estas modificacións teñen un impacto significativo na mobilidade dos residentes, especialmente daqueles que dependan do autobús para desplazarse a traballar, estudar ou acceder a servizos esenciais, facendo especial fincapé na liña das 14:30 horas que empregan numerosos estudantes do Concello de Vedra e que se retrasou para as 15:15 horas. Este movimento veciñal reflite a preocupación crecente en moitas áreas rurais de Galicia respecto ás políticas de transporte público da Xunta de Galicia e o seu impacto no desenvolvemento e cohesión social. Así, as alegacións presentadas suliñan a importancia de manter unha rede de transporte público adecuada que atenda ás necesidades da poboación local e evite o illamento das zonas rurais. Polo exposto, o Grupo Municipal Socialista proponlle ao Pleno que se adote o seguinte acordo. O Pleno do Concello de Vedra acorda instar a Xunta de Galicia a que reconsidere os recortes propostos nas rutas e frecuencias dos autobuses do Concello de Vedra, atenda as alegacións presentadas e que se abra un diálogo cos veciños e veciñas afectados e afectadas para atopar solucións que garantan un servizo de transporte eficiente e accesible para todos. Dona Begoña González do PSDG-PSOE di que non se deben modificar certas cousas, como a liña das 14:30 horas. A Comisión de Asuntos Xerais, cos votos a favor do PSDG-PSOE e BNG e a abstención do Partido Popular, informa favorablemente a citada proposta.
Simplemente petición do noso grupo nesta moción é chegar a un consenso entre os tres grupos políticos para instar que a Xunta de Galicia reconsidere os recortes que propuxo nestas rutas e nas frecuencias dos autobuses no noso concello. En todos os servicios que temos, pero sobre todo en dúas liñas que a nosa maneira de entender son fundamentais, que é a da mañá, na que van os estudiantes a Santiago, e na da mediodía, que é na que volven para as súas casas, que era a que estaba antes ás 14:30 horas. Neste contrato non debería haber ninguna negociación, porque independentemente da empresa que preste o servicio, ten que aterse ás condicións que o contrato ten marcadas. Pero se vamos a entrar no diálogo e vamos a ir a negociacións, o que non se pode permitir é que modifiquen o horario de dúas liñas que máis viaxeiros teñen na actualidade e que a súa vez serven para facilitar a conciliación familiar. Nesta semana que se leva producindo o cambio horario, son moitas as familias as que van recoller os seus fillos fillas a Susana, co trastorno que isto pode ocasionar na conciliación familiar e laboral para que estes rapaces e moita outra xente que non son estudiantes, que son persoas traballadoras en Santiago, poden chegar á súa casa a unha hora decente. Antes estaban facendo ás 3 da tarde e agora isto retrasase case ás 4 da tarde. Esta liña de bus era empregada tamén por moitas usuarias que traballan en Santiago, sobre todo da parroquia de San Xián, que empregaban a liña das 14:30 para voltar ás súas casas e para poder atender aos seus fillos cando voltaban dos centros educativos, algo que, unha vez máis, repercute na calidade de vida e na conciliación familiar. Vivir no rural non ten que ser un impedimento para as familias verdesas e moito menos se somos un concello tan próximo a Santiago, donde estuda e traballa parte da nosa veciñanza. A nos gustaríanos saber, aparte se o señor alcalde lle pideu á Consellería o informe xustificativo dos cambios e cales son as xustificacións que eles aportan, porque o que nos tememos agora é que neste momento hai un cambio horario dunha liña das que máis usuarios tiña. Vai deixar de ter usuarios e en breve vai pasar a ser unha liña de demanda como se fixeron con moitas outras, porque no momento en que baixen os usuarios vai ser o motivo perfecto para poñer a demanda. Entón, non podemos consentir que unha liña que leva moitos anos a esta hora, que ten moitos usuarios e que é tan necesaria, se cambie de hora. En todo caso, se a empresa non é capaz de cumprir o contrato, pois terán que rescatarlle a concesión, se non é capaz de cumprir o que ten estipulado no contrato. O señor alcalde dixo na reunión cos veciños que a Consellería non lle informara que chegaron a resolución ao Concello. En cambio, na páxina da Xunta aparece que estableceuse as paradas baixo demanda en liñas e horarios que rexistran unha ocupación moi reducida que se acordou co Concello de Vedra. Entón, se foi negociado, consideramos que non está ben negociado, e se non foi negociado e foi imposto pola Consellería, queremos chegar a un acordo para que pedirlle á Xunta de Galicia que reconsidere os recortes propostos nestas rutas e nas frecuencias dos autobuses no Concello de Vedra e que se abra un diálogo cos veciños afectados para topar a solución máis axeitada. Ben, eu creo que temos que facer un pouco de memoria en relación ao que pasou nestas semanas aquí e ao que contamos outro día así a veciñanza que se acercou aquí o pasado xoves 13 de febreiro. En relación á moción, eu creo que ten unha moción tipo, porque fala incluso de outros concellos da Coruña que ten algunhas imprecisións tamén, pero, bueno, creo que se contamos ahora un pouco a película, bueno, pues probablemente nos vayamos a entender todos, ¿no? Por exemplo, unha das imprecisións é que fala de que das 14:30 ponse as 15:15 non as 15:08. As 15:08, as 15:15, as 15:25. Bueno, pero vamos a contar un pouco como foi esta historia, empezando polo principio. Mire, o pasado, as notas, o pasado mércores 22 de xaneiro, pola tarde, recordo perfectamente, teño unha chamada, unha persona, non, que me informa de que
nesta concesión, a partir de uns días despois, a partir do lunes, bueno, teñen que aplicar unha serie de cambios horarios, de unha serie de cuestións de expedicións a demanda, de paradas a demanda, etc. E que se eu sabía, non teño nin idea, nadie me comunicou nada de nada, nin a operadora, nin a xunta, nin nadie. Nin a nós, nin a Teo, porque isto afectaba a dos concellos, pois son líneas que pasan por aldeas dos concellos, ou por parroquias de dos concellos. Entón, esa é a primeira noticia que teño, bueno, porque efectivamente os conductores do autobús de Soane, que Soane nesta película non ten nada que ver, resulta que empezan a decir que a partir do lunes, entón aí é onde eu me entero o miércoles pola tarde. Nese momento, eu automáticamente chamo a directora xeral ese mesmo miércoles, pois, para saber se me están dicindo a verdade o que pasaba, non? E resulta que, bueno, a directora xeral tamén, lógicamente, me di, oye, mira, Carlos, non sei de que me estás falando, non sei exactamente, a mí non me sona, pero, bueno, claro, ela tampouco está ao tanto de todas as cousas que poden pasar na súa tramitación. Bueno, entón, chámote ao día seguinte. Bueno, efectivamente, me chama ao día seguinte pola mañán e me di, oye, pois efectivamente, hai unha, dentro da relación contractual, que é onde a Xunta ten a ubicación para unhas concesións, e dentro dese contratos a longo plazo, bueno, pois, a operadora presenta unha serie de solicitudes de modificación que eles entenden, por razón que sea, que, bueno, pois, é para mellorar o transporte, etc. Bien, preséntanas, hai un proceso, hai uns informes técnicos, nós desconocemos absolutamente todo eso, e a Xunta denégalle parte das cousas que solicitan, pero outras autorízallas, edita unha resolución autorizando unha serie de cambios. De acordo? Entón, ese é o marco onde nos encontramos. Entón, a operadora, neste caso, a que manda a operadora, que é Monbus, resulta que ten unha resolución administrativa da Xunta autorizándolle, xa digo, hai cambios que lle denegou, xa de antemán, pero outros autorizoulle, pois, este cambio. Bien. Nese momento, digo, oye, falo cas operadoras, Xoane e Monbus, para que me pasen a ver cales son os cambios, porque, oye, pode haber cambios nos que nós podemos estar de acordo, cambios que non afectan para nada, e outros que, evidentemente, podemos estar en desacordo, pero sin sabelo, mándame. Eso o xoves. E eu, o miércoles, non sei se o miércoles a noite ou os por la mañá, cando me mandan eses cambios. Bueno, o caso é que o mesmo xoves pola tarde, porque estamos pensando que isto é para empezar xa o lunes, o sea, estamos falando miércoles, xoves, lunes, con un fin de semana polo medio, e con a resolución de que esta operadora podían empezar. Entón, nese momento, eu teño unha relación de cales son, efectivamente, os cambios aceptados e autorizados, cunha resolución da Xunta de Galicia, e teño unha reunión para contrastarlos con o responsable neste caso, de Xoane e Monbus, para velos. Entón, estou vendo que hai cousas que, efectivamente, non teñen maior trascendencia, teñen maior importancia, tanto en algunha que os explicaremos das paradas a demanda ou de horarios, pero outros que, efectivamente, entendemos que sí teñen un efecto negativo no transporte metropolitano en Vedra, ou pensamos que poden telo, non? Ainda que haxa datos objetivos que avalen o que estaban solicitando, non? E agora vos explico. E, bueno, casualmente, como tiñamos tamén xa programada por outros motivos unha reunión que a directora xeral, o día seguinte en Coruña, bueno, pois, o viernes pola mañán temos unha reunión amplia en Coruña onde están os técnicos da consellería, está Monbus, incluso que é o número 2 de Monbus ali, e os coordinadores de Monbus, non? E entón é onde plantexo, mira, nós en estas cuestións non estamos absolutamente de acordo e queremos que se ten que buscar a maneira de volver isto atrás. Claro, que era un problema xurídico, porque Monbus realmente tiña unha resolución da Xunta autorizándolle a partir do lunes facer eso. Sí que é certo que teño, igual que tuve
unha bronca tremenda que a Dirección Xeral dicían, porque non é, ainda que non é unha obligación xurídica, tiña que haber unha obligación moral de, antes de ter unha resolución, que avisen aos concellos, para, por lo menos, tomar en conta a nosa opinión. Bueno, pois tamén teño que decir que a partir dese momento a Directora Xeral, primeiro, paralizou o que é a implantación deses cambios, mentre non se producía estas reunións, non? E se vían que posibilidades había que, ao fin e ao cabo, pasaban de que a propia Mumbus renunciase a algo que lle habían autorizado e concedido, non? Que aí esa é unha das grandes dificultades. Bien. Bueno, pois, eu plantexo aí, sobre todo, 11 reclamacións, onde entendo que hai 11 cuestións que entendemos que son perjudiciales para o transporte metropolitano en Vedra. E, como dicía, hai outras cuestións que non teñen maior relevancia práctica, incluso en cambios horarios que nos entendíamos que incluso hai cambios horarios, algún cambio horario que entendemos que non ten relevancia, algún outro que non causa ningún perjuicio, e incluso algún outro que nós mesmos xa íbamos a reclamar ou demandar porque tiñamos escritos de xente reclamando eses cambios horarios. Está claro que un cambio horario sempre pode perjudicar a alguén, pero tamén pode beneficiar a outras moitas personas. Logo os meses dirán se eses cambios aceptaron ou non. E logo foi referencia a un par deles. Pero, como digo, había 11 cambios que nos, en 11 expedicións que nos entendíamos que había que volver atrás de alguma maneira. Bueno, así durante 15 días. Aseguros que foi, desde o principio, reunións, chamadas, voltas chamadas, presión a todos os niveles, argumentación, incluso falando un dos pasados 10 días, 15 minutos, con Raúl, o dono de Monbús. Foi, de verdade, que foron 15 días dun traballo por parte da persoa que aquí vos fala, pois ingente, dedicado, forzando a situación, se pasando incluso noites sin dormir. De acordo, en este aspecto. Bueno, cales eran eses cambios que entendíamos que nos perjudicaban, non? Bueno, pois, basicamente se centraban en tres bloques. Por un lado, había unha autorización para expedicións a demanda, que a propia expedición, o sea, sabedes como funciona a demanda? A demanda é, bueno, pois, que a ruta existe, ou que a parada existe, os horas existen, pero, en vez de pasar o autobús, ti tens que chamar para que te vean a buscar, non? Que, bueno, mandan un taxi ou mandan un VTC ou o que sea. E tens que chamar hasta as 7 da tarde do día laboral anterior, non? Que hai unha cuestión que agora tamén por unha das usuarias vemos que decían que podes, cando é recurrente, que podes reservar por 15 días, non, incluso hasta por mes. O sea, que podes, mira, eu todos os lunes, martes e mércoles do mes de marzo teño que ir a buscar, vale? Bueno, entón aí se planteaban dos rutas, unha donde nós non planteábamos problema, porque os datos e a lógica decían que era o que era a expedición Sarandón-Pontevedra-Sarandón, que circulan vacíos, os autobús levan 2 anos circulando vacíos, de feito, a media é 0,45, a media de usuarios. Entón, nós aí dicimos, mira, entendemos perfectamente, oye, non ten por que andar circulando vacíos os autobús por aí, e que isto sí a demanda. De feito, curiosamente, das poucas persoas usuarias, había unha persona de Vedra, non? Que ahora, realmente, está utilizando o transporte de demanda e creo que está, que funciona e que está contenta nese aspecto, porque efectivamente chamou, oye, mira, eu me collei aquí no cruce de Sarandón, bueno, pois o lunes, martes ou miércoles, non sei que día, a tal hora, mandanlle un vehículo e van a buscar, incluso creo que vai máis rápido e máis cómoda, non? Pero, bueno, nós aí entendíamos que, oye, era razonable que se declarara esa expedición a demanda. Había outra que, bueno, era unha das largas que vai de Merín a Santiago. Claro, que despois dos anos tiña un usuario de media, un usuario por expedición. Pero nos convencémonos e dixen, mira,
hai que mantelo. Outra cousa que despois busquemos solucións e vexamos onde collen, porque a mellor hai parroquias por onde pasa que xa teñen outros servicios e por eso non utilizan. Oye, me parece ben cambiar hora, a ver se en outra hora vai máis xente, pero por hora, oye, volver atrás e manter este servicio. En este caso, fixémonos caso, e manteñen a pesar de ter un usuario de media. Logo había outro que nos preocupaba tamén das paradas a demanda. As paradas a demanda hai que entendelo. Vais a entenderlo perfectamente con esta mesa. Se hai unha línea, que é toda esta mesa, que empeza en José e acaba as paradas en Tibegoña, ainda que poñan a Manolo e a min a Mercedes en paradas a demanda, como a línea ten que pasar igual, non ten relevancia práctica, ainda que estén postas estas 3 paradas a demanda, porque o coche vai a pasar de ida e de volta sempre nos horarios e nas expedicións que teñan e frecuencias que teñan establecidas. Por tanto, se eu estou nesta parada, non necesito chamar, confirmada pola operadora e confirmada pola dirección xeral. Eu quedo nesta parada, paso o autobús, ainda que non chamara, a min tenme que coller. E se collo o autobús Santiago para parar aquí, a min parame exactamente igual. Donde pode haber problemas? Que aí é onde teñamos problemas en varias expedicións. Cando, por exemplo, poñen hasta aquí a línea fija e daqui ao final a demanda. Porque, entón, o coche sí que pode coller e parar aquí. Eso pasábamos con algunhas que despois pasaban por San Pedro e chegaban a San Miguel. Pasaban 3 expedicións, me parece. E logo tamén, se houbera un bucle, te imagínate que nesta línea hai unha parada que é este reloj. Entón, o autobús ten que salir e facer o bucle e volver. E esa tamén nos afectaba, que é o que pasa nas dúas paradas en San Fís de Sales. Entón, nós dixemos que independentemente de que os datos objetivos avalaran eso, evidentemente, por iso está todo con datos, porque para ben ou para mal ahora, sábese perfectamente quen sube e quen non sube, os que utilizan o autobús, está todo informatizado. Pero nos entendíamos que eso era, evidentemente, un perjuicio para os veciños de Vedra, non? Entón, bueno, pois aí tamén, no das paradas a demanda, bueno, pois rectificaron de tal maneira que evidentemente existen paradas a demanda, pero que non afectan na realidad práctica aos veciños, nese aspecto. Rectificaron, e, por tanto, as que chegaban ao final xa non chegan a Sarandón, o bucle de San Fins fan exactamente o bucle de San Fins, etc. Que despois poñen esta parada de demanda, como digo, se o autobús pasa exactamente igual, non hai ningún problema. Por tanto, eliminamos tamén os problemas das paradas a demanda, xa mantense, digamos, na realidad práctica, sigue todo como hasta ahora, non? E logo había, nalgúns horarios, efectivamente, que basicamente se concentraban en 3. Os dous destes da mañá, que os poñían ás 7:05 da mañá, e o das 2:30, que o pasaban ás 3:25. Eso foi unha pelesa, esa sí que foi duras. As mañáns conseguimos que volveran atrás. É certo, unha mantense a 7:20 e outra a 7:15. 5 minutos, nós entendíamos, mira, 7 minutos, e digo abertamente, mira, nós por 5 minutos non vamos a poñer problema, non nos opoñemos, porque ademais é máis. Depois logo descubrimos que incluso había un rapaz que subía ali, que hasta viña ben, porque non iba a ese instituto, iba a outro, e que ese 5 minutos ainda non lle viña mal para chegar sin correr a outro instituto. Entón, nese aspecto, entendemos que volveron atrás. E no das 2:30, é certo que, bueno, polo menos, cando menos, quedou nas 3:08. Que tiñan posto as 3:25. O cal era absurdo, porque incluso había varias expedicións as 3:25. De tal maneira que, tamén é certo que as 3:08, entón cubre un pouco tamén aos que máis ou menos iban das 3:05 e 3:10, collían, pero é certo que neso é o único que non chegamos a un acordo. En resumidas contas, despois de pelearnos 15 días, e aí reconozco que tamén a director xeral sí que puxe toda a carne no asador, teño que tamén dicirlo, igual que dixen que se equivocaron ao principio non avisarnos, nesto teño que reconocer que, vamos, me consta que as discusións foron fuertísimas cos operadores. Bueno, pois, de 11 peticións que lle fixemos para rectificar, de 11, rectificaron 10. De 11 rectificaron 10. Sí que é certo que nos queda este das 2:30, e así se explicou outro día aos veciños. E logo hai cuestións tamén, e isto digo porque eso tamén se habrá nos próximos meses, non?
É certo que se perde as 2:30, tamén é certo que se ganan os das 3:25, esas dúas frecuencias. E aí hai xente, claro, ese é un problema, porque aí hai algún veciño que, mira, eu prefiero que siga a 3:05, 3:10, porque sí, que hai o das 3:08, pero chega hasta aquí e non me chega, o que sei, a Samamé. Pero que temos escritos de xente, de veciños, que nos pedían que eles, precisamente, oye, eu salgo do instituto ás 3, non dou chegado, ou salgo do traballo ás 3, non dou chegado, e consideramos, de feito, hai un escrito, que teño por aquí, por registro dunha veciña, que, mira, eu creo que o das 3:05 tiña que ser ás 3:20, porque senón non dou chegado a ese. É certo que eses cambios non só non nos opuxemos, sino que consideramos que, antes que perjudicar a un veciño, é certo que pudera beneficiar a máis veciños dos que pode perjudicar, en base ao que nos teñen reclamado outros veciños e presentado outros veciños, de acordo? E máximo que agora, bueno, hai unhas 3:08. Pero tamén é certo que se das 2:30 non é o que máis xente leva, pero sí que é dos que leva xente. Dentro das líneas todas, das expedicións, é dos que leva xente. Bueno, pois aí sí que mantuvemos a nosa negativa, tanto na operadora como que a Xunta de Galicia. E así o transmitimos outro día. Dicindo que é complicado, o sea, a corto plazo é imposible, e a medio plazo vai ser moi difícil, pero vamos a pelealo. Vamos a pelealo para recuperar no margen das 2:30. Ollo, que quizá incluso sea mellor as 2:40, 2:45, porque vos dixen, se a excusa, ou non a excusa, se a motivación fundamental son o instituto de referencia, que é o de Pontevedriña, hasta ahora para o ese autobús tiñan que pedir salir 10 minutos antes. Pois terminan as 2:30, non? Entonces, claro, o lógico sería entonces que ese autobús fora ás 2:40 ou 2:45. Pero, bueno, efectivamente, ese sí que é un perjuicio. Perder eso en relación ao que temos é un perjuicio. En eso temos que pelexar, non? Dito todo isto, comprenderá que, independente das posicións negativas, como digo, pois tamén xenérica en relación a outros problemas que poden ser que pasen en outros sitios, pero que non pasan aquí. Nos, dentro do acordo, vamos a presentarlle unha emenda de institución que creo que podemos estar de acordo todos, porque hai unha parte importante aquí que vamos a considerar, pero eu, como entenderá, esta frase de que reconsidere o recorte, primeiro, entendo máis que recortes, entendo que son modificacións propostas nas rutas de frecuencias, nós, desde o momento en que pelexamos para de 11 rectificacións lograr 10, e que nos queda unha das que estábamos reclamando, eu non podo suscribir a eso, de acordo? Si podo suscribir o que ven despois, que atenda as alegacións presentadas e que se abra un diálogo cos vecinos afectados para atopar solucións que garantan un servicio de transporte eficiente que aí poñía tamén sostible e accesible para todos. Eso sí que suscribimos. Entonces, nós, a proposta que lle facemos, e añadimos algo máis, non falei que a Xunta desto, pero considero que temos que aprender tamén destas circunstancias, e unha cousa que me parece fundamental para evitar que isto pase no futuro. Pero a nosa proposta é: o Pleno do Concello de Vedra acorda instar a Xunta de Galicia e a operadora adxudicataria da concesión XG 807, porque hai que reclamarlle os dous, a que recuperen o horario da expedición das 4:30, o sea, das 14:30. Ou que realmente é onde está aquí a base do problema. Ou a establecer unha nova expedición en torno ás 14:40, que é o que estamos falando. O sea, neso, totalmente de acordo, porque a máis xa yo transmitía a directora xeral que nós nese aspecto vamos a seguir pensando para recuperar eso entre as 14:30 e as 14:40 ou 14:45. Logo, a que atendan as alegacións presentadas e que se abra un diálogo cos veciños afectados para adoptar solucións que garantan un servicio de transporte eficiente, sostible e accesible para todos. Me parece unha relación e, ademais, que vai na línea que dixemos de dialogar, tender pontes, escoitar aos veciños, porque a veces salen propostas interesantes. E máis, plantexáballe nesa xuntanza, curiosamente, os que estamos no Corredor Nacional 525,
Oye, vemos que está funcionando moi ben o das 10 na noite do hospital. Oye, pois a mellor hai que plantexar un no interior a esas horas, non? Bueno, pois, como eso, outras ideas que poden surdir. O mellor, como pasaba outro día, oye, o das 308 que chega aquí, ao mellor ese, se estende a outra parroquia máis, xa cubrimos un espacio tamén. Bueno, esas cuestións, claro que hai que escoitar, hai que propoñer, hai que dialogar e, oye, en a medida posible, se se pode lograr algo, mellor. Pero algo máis. Igualmente instar a Xunta de Galicia a que, na medida que legalmente sexa posible, que entendo que ten que haber algún recurso legal, se establezca unha consulta previa obrigatoria aos concellos afectados dentro do procedimento establecido e antes de resolver cando os operadores das concesións propoñan modificacións dentro das mesmas. Isto é, que se aquí o operador se ocurre dentro de ano e medio, decir, mira, agora creo que con isto melloramos o servicio cambiando este horario ou facendo esta historia, que antes de resolver a Xunta e dentro do seu procedimento haxa esa consulta obrigatoria aos concellos afectados. Eu creo que iso é clave fundamental. E xa digo, non falei ca Xunta deste tema, pero que sí que aprenden desto. E eu creo que é fundamental lograr isto, non estar pendentes da boa fe de que te chamen cando alguén presente isto. Eu creo que é unha emenda que chamo de resolución que creo que recolle perfectamente o que podemos acordar aquí e, de logo, o espírito da moción que presentar. Se non vou a paso, para que besades. Pasa aí a unha para vos. Bueno, sempre ti nunca tes a culpa de nada. En 14 anos nunca te escuiten mea culpa, é unha cousa sorprendente. 14 anos, macho, todo fixeches tan ben. Isto ten outra explicación que é moi sinxela. A planificación que fixeches desde o transporte metropolitano, bueno, nin a fixeches vos, ou a fixeron dende Teo, vos advertimos das consecuencias que tería para as empresas do Concello. As empresas están sometidas a un estrés que non soportan, quiebran, quen as merca que está detrás Monbús quere rentabilizalas, e para rentabilizalas solamente hai unha cosa importante, e é sacar os autobuses do horario escolar. E de onde se sacan? Pois da parte máis débil. Quen é a parte máis débil? Ti, Carlos, que non pintas nada. Veres ti e o PP de Vedra, que sodes tan sumisos, tantas fotos con conselleiros e presidentes comendo no patio a todas horas, Bogalda, Fegán, deputado, e resulta que chega un subdirector xeral e te pasa por encima e ni te enteras. Pois, mira, que queres que te diga? Todo o demais, efectivamente, ti non tes culpa de nada e perfecto. A realidade é que non pintas nada. Non pintas nada, quer dizer, os mesmos teus, o PP, importa un bledo. Todo o que estás dicindo é que además é falso. Como que non son recortes? Pasar unha línea baixo de demanda, esa línea sigue se pagando, Carlos. A empresa sigue cobrando por ela. Unha línea baixo de demanda sigue se pagando. O que pasa que o tipo aforra. Ese autobús vai para outro sitio. Como que non é un recorte? É un recorte, claro que é un recorte. Eses cartos están aprobados e se llevan a pagar igual a empresa. E todo o demais de verdade. O sea, que poda chegar un subdirector e pasar por encima dun señor alcalde, Bogalda, Fegán e deputado e, bueno, en fin, que come con rueda día sí e día tamén, tal, e que me parece de un insulto tal, me parece patético. Te digo patético, o sea, non se pode... E logo tendrlo merecido, porque o que vos advertimos é que punto por punto, é a deixadez constante da vosa forma de facer. Non vos dedicades a nada máis que as vosas cousas. E as cousas importantes deixadelas pasar. Eso é o que temos aí diante para 20 anos, 2 décadas, desa porquería que fixeches. Que non fixeches vos, que vos fixeron en Teo. Hasta ti o recoñeciches nun pleno. Claro, é o que tes, Carlos, é o que tes. No tema das líneas a demanda, sí que é certo que a empresa sigue cobrando independentemente de que pase ou non, eles cobran por eso. Si hai nalgún trayecto que nos interesa máis, nese contrato figuran 177.000 kilómetros que se poden reclamar,
para incluílos nalgún lugar que nos interese que se prolongue algunha liña máis. Esperemos que, coñecendo a empresa, no exemplo que poñía vostede antes de que estas 3 paradas quedan na media demanda, se non chamamos van coller a xente, esperemos que cumplan. Porque eu teño dúbidas. Bueno, isto, vamos, foi dito pola Dirección Xeral e por eles diante de unhas cuantas personas, que dizer, polos técnicos. Que dizer, non é que o diga, non é que se me ocurriera a min ou tal, non? E, bueno, creo que, en principio, vamos, que eu sepa, nese aspecto non hai problema. En calquer caso, eu non sei, en relación á emenda de institución, se aceptades esta emenda de institución. E se as outras 10 expedicións nos confirmas que están ratificadas, e vamos a loitar pola das 14.30 ou por unha implementación da das 14.40, que é a que máis nos perxudica. Efectivamente. Non, en eso, vamos... E, sobre todo, que non nos vacilen. O sea, primeiro, que non nos vacilen a vostede como alcalde, e despois, que non nos sintamos vacilados a oposición. Porque a min, personalmente, sentoume fatal que houbera unha reunión cos veciños e que a corporación non nos soupera. Porque enterámonos polo Facebook. Entonces, se hai reunión de portavoces para outra cousa, se hai grupo de WhatsApp para outra cousa, a parte de muñecos, estamos aquí para algo máis. Begoña, neso vou dar toda a razón. Entón, iso asumo a miña culpa, que podía haber feito unha xunta de portavoces, efectivamente. Igual que, máis que a xunta de portavoces, chamar os portavoces a esa reunión. É certo que foi isto na xuntanza. Eu enterei que non pude vir. Non, já me imaginei que se non miñeche, porque non pudeches vir, non? Pero neso tes toda razón que podía haber dito, oye, vamos ter esta xuntanza, se podes acercados por aquí. Neso asumo a miña... E que ao final, vostede fixo mesmo con nós que fixo a xunta con vostede. Bueno, non tanto, hombre, non tanto, Begoña, non tanto. Non tanto, porque, de feito, publicitámoslo, quer decir, que non... Bueno, entón entendo que pasamos vamos, que o acordo que se vote esta emenda de institución que presentamos, non? Vale. Bueno, pois, votos a favor desta emenda de institución. Bueno, pois, apróbase por unanimidade esta emenda de institución. Independentemente, votámoslo porque presentaxedes vos, pero estou farto, absolutamente farto, de que cada vez que hai unha moción, lle deades unha vuelta para salir vos de rositas. É dicir, se atendes algo que decir os veciños. Aprobamos por unanimidade, porque foi un fragante delito contra damos. Estou farto desta actitud. É dicir, oye, esténdes acostumbrados a que as mocións son mocións e non podes chegar e manosearlas ao vosso gusto para salir vos de rositas coas todas estas historias. Estamos fartos de presentar unha moción e que chegues e que a manipuledes. Nos votámosla, non hai ningún problema, pero, hombre, coño, presentade vos unha, se queredes. Bien, pasamos ao seguinte punto, que é contestación ás preguntas formuladas en plenos anteriores. Bueno, as dúas primeiras de Yolanda eran dos rogos en relación á escola infantil e o tema do compostaxe. E a terceira, que era cando se vai facer a nova licitación do SAF, que tamén era a primeira de Begoña. Bueno, están tanto o departamento técnico como a alcaldía están ca redaccións dos pliegos. Son os pliegos que ten a súa complexidade, pero a idea en principio, están moi avanzados, a idea é que en marzo quedan os pliegos definitivamente xa redactados. Co cal, se todo vai ben, o normal é que en abril poida empezarse a licitación do SAF. Bueno, a cuarta era unha pregunta relacionada co transporte, que entón xa debatido na moción. E Begoña, a primeira do SAF está contestada, e a segunda que falaba en relación á da escola infantil, que falaba de que lle busquemos solución con Boquixón. Bueno, estamos a falar con Boquixón dese tema. Si vai salir ben ou mal, non che podo dicir, pero por lo menos estamos a falar con eles en relación a
a este tema. Vale. E agora pasamos ao último punto, que é Rouse preguntas. Sí, eu teño algunhas con respecto aos actos do 8M, porque a verdade é que esperaba que este ano que cae en sábado o acto se fixera noutro punto que non fose a Casa Consistorial, sobre todo porque sempre que se fai aquí é con público ultra super reducido, e despois tamén agardaba, sinceramente, que despois dos rogos que fixen o ano pasado con respecto ao acto que houbo, e todos os debates que tivemos, que non volvo a repetir, pero sigue coleando, entón esperaba que se puxeran un pouco en contacto tanto coa portavoz do PSOE como con nosco para un pouco saber que se iba a facer. Entereime hoxe polo Facebook os actos que iba a facer. Sí. Entón, bueno, espero que reconsideredes facelo nun espazo un pouco máis amplo, xa que é o sábado, polo menos iso. Despois, con respecto do SAF, teño só unha cuestión. En teoría estamos en contrato, xa estamos en contrato, polo que puiden saber, constame que o alcalde tamén o sabe, este mes as traballadoras cobraron exactamente o día 10, porque parece ser que, ou eso se comentou, houve unha serie de problemas con pagos entre concello, a empresa, non sei como foi iso. Esperemos que, mentras non haxa un novo contrato, non volva a acontecer. Simplemente iso. Bueno, pois moitas grazas a todos e boas noites.